porque hoxe chamounos moita atención, valga a redundancia, un cartel que vimos en Baio Zas, que é este, e de verdade temos que ser sinceros porque pensábamos ao comezo que era algo de broma. Estades vendo aí unha dentadura postiza, uns dentes, e este é o cartel dunha zapatería que dicía que onte houve mercadiño nesa zapatería, calzados Paco, muller, sección muller, e cando un rapaz entrou, atopou entre os zapatos, houve moita trasfega de xente, esta dentadura. Ao principio puxeron este anuncio sen a fotografía dos dentes, a xente pensou que era broma. Tiveron a obriga de poñer os dentes tamén para ver que efectivamente os teñen de verdade, Rocío, e buscan o seu propietario ou propietaria, sempre mantendo a súa identidade, por suposto. Dende logo, parece de broma, pero non é un tema menor, porque esa persoa que lle faltan os dentes non queremos saber como se está apañando. Queremos falar xa co dono desta zapatería de Calzados Paco, chamase Javier Facal. Javier, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Javier, nun primeiro momento, cando a ti che avisan de que esa dentadura alguén a esqueceu no probador, non sei como procededes para a súa recollida. Sí, recollémola con todo cuidado e guardámola na bolsiña higiénica, está aquí guardada con todo para que este nas súas mellores condicións. Témola aquí baixo custodia, que a señora este tranquila que está a bo recaudo. Javier, queríamos poñer a fotografía para que vexan a xente que efectivamente te dela nesa bolsiña de plástico perfectamente guardada. É verdade que onte aí creo que houve un mercadiño, houve moita trasfega de xente, entonces tedes complicado saber a quen pode pertencer esta dentadura postiza, non? Pero quen bote de menos a súa dentadura, Javier, vos asegurades que quen vaya por aí preguntando por ela, que non é vergonza ninguna, que é o que hai, pero mantedes obviamente a súa identidade, non? Sí, sí. Vamos a ver, a zapatería levamos aquí desde o ano 1966 aberto. Como te podes imaginar, ao longo de todos estes anos quedaron moitas cousas olvidadas na tenda. Temos moitas anécdotas, e esta é unha máis. O que pasa é que sabemos o importe do obxecto perdido é elevado, é máis costoso de facer. O que queremos é que aparezca a propietaria, pero sempre dende o máximo respeto, como sempre, a nosa clientela. Efectivamente. É o primeiro, eses son a nosa razón de ser. A señora que non se preocupe, que temos totalmente guardadiña, que respetaremos a súa identidade e intimidade, nadie vai saber máis nada de. Pois, dende aquí queda feito o chamamento tamén, Javier, dende Hora Galega, por se a persoa dona desa dentadura, pois a bota en falta, xa agora mesmo sabe onde lle puido quedar e pode ser chegar ali a falar contigo para volver recuperala. Dende logo, esta é unha anécdota que va de recordar xunto a outras moitas que tedes en tantos anos cos calzados aberto, pero dende logo unha máis para recordar. Moitas gracias por atendernos esta tarde aquí no Hora Galega. Vale, que quede claro que nunca se pretendeu facer un motivo de risa deste tema, pero sabemos como é o coste da dentadura e aquí ten a recauda. É que Calzados Paco aí en Baio sodes unha institución e efectivamente a persoa que lle falte esta dentadura postiza sabemos o importe de tal dentadura, así que bromas cero e sobre todo a persoa que o bote en falta que vai a Calzados Paco aí en Baio Zas sen ningún tipo de problema porque de verdade a pretensión sempre é axudar. Grazas, Javier. Graciñas.